saían dunha discoteca que frecuentaban, acompañados coma sempre dunhas fermosas mulleres. Non se trataba de prostitutas, eran rapazas ás que non lles importaba facerlles compañía se con iso obtiñan algún beneficio, como a beber de balde, entrar nos reservados, coñecer xente importante e ata recibir algún presente, cousas que doutro xeito nunca poderían conseguir. O encanto cegador do luxo que a rodeaba facía que esquecesen por uns intres as súas míseras vidas e que sentisen que eran alguén. Por iso, sempre buscaban a compañía de xente importante. Levaban horas de risas, bailes e atacantes, mais tocaba a retirada. Na porta despedíanse unha e outra vez, mentres alguén insistía en tomar a derradeira. Algúns cambaleábanse un pouco, outros non podían deixar de rir. Alguén berraba para chamar a atención do grupo como se quixese dar un discurso. O ruído dunha moto achegándose a gran velocidade non interrompeu a algarabía, pois ninguén lle deu importancia. Un home cunha chave pendurada do pescozo botouse ao chan xusto antes de que as balas saísen voando cara ao grupo. En cuestión de segundos creouse o desconcerto. Todos querían poñerse a salvo, esquecéndose por completo dos demais, e desconcertados non sabían onde estaba o perigo e onde a salvación. O chan parecía unha boa acción. Outros agocháronse tras dos coches aparcados, e algún deles conseguiu refuxiarse no interior da discoteca. A moto esfumouse na penumbra da noite, deixando atrás un mar de caos e infortunio. O sangue cubría o todo, os corpos sen vida, os feridos, o chan e ata aqueles que intentaban axudar. Os berros histéricos dos espectadores que nada podían facer, perplexos, desacougaban máis a xente. As chamadas a emerxencias sucedíanse sen que do outro lado da liña puidesen comprender que acontecera. Hai un intre, todo era ledicia e festa, e agora, traxedia, dor e loito.